Pouco marisqueo en Porto do Son, o polbo tampouco está tan presente como en anteriores anos, o que destaca a navalla, que está a levar prezos de entre 17 e 24 euros o quilo. A Confraría de Porto do Son conta na actualidade con diferentes artes e tipos de flota, aínda que a situación dos recursos non axuda que haxa moitas descargas na lonxa local. O marisqueo ten agora pouca presenza ao haber outras especies abertas que son máis atractivas para os profesionais. Esta campaña non é unha campaña que sea grande, entonces, por exemplo, os que teñen outras artes cambiaron de arte porque lle compensa máis que estar ao marisqueo. Estáse facendo un xornal bo, pero hai xente que non lle compensa. Estamos falando da Meixa, do Berberecho, de Noia. E despois, por exemplo, aquí os que tiñan os días de navalla, estamos andando a navalla. Recurso que en lonxa está a rexistrar moi bo precio. A navalla está, pois mira, o viernes ainda foi de 17 a 24 e pico, casi 25. O polbo adoitaba ser unha das especies máis comercializadas na lonxa sonense, pero este ano pouca cantidade deste cefalópodo se está a comercializar. Hubo aí, cando se abreu, hubo moito, colleron os topes sin problema, pero durou nada, non chegou a durar un mes. Despois hubo unha época que pasa sempre que non hai pulpo, e agora parece que empezaba a aparecer algo, fai 2 semanas que empezou a aparecer algo, pulpos moi grandes, pulpos de 2 kilos para arriba, pulpo bo, que pasa? Que agora xa entrou o mal tempo e pois estamos aí un pouco os barcos amarrados. O que está a ser tamén positivo é o prezo que está a levar en lonxa. 14 pico, grande, 13 pico e creo que o pequeno vai ao pé de 11. Son 7 barcos, despois hai algún que anda a nécora que tamén que colle pulpo, pon 10-12 barcos máis ou menos. No que vai de ano, a lonxa de Porto do Son comercializou 19.551 kilos de polbo que xeraron 224.707 euros. En comparación ao ano pasado, a cantidade diminuiu lixeiramente, xa que no 2024 a estas alturas pasaronse 19.716 kilos deste cefalópodo, polos que se obtiveron 138.208 euros, segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar.